Pues, boas tardes. Estamos nun luns do Ateneo máis e o Ateneo, atento á actualidade, quixo traer a Ucraína e a súa guerra a este foro e facelo dun xeito contextualizado e obxectivo dende os postulados científicos aplicados ás ciencias sociais, e para iso era preciso un experto de nivel como é Xosé Manuel Núñez Seixas, que xa nos acompañou o ano pasado, 19 de marzo de 2021, non sei se algúns e algunhas de vós seguro que os lembrades, que estivo aquí para falarnos de ditadores e tumbas, unha ollada sobre o uso histórico dos lugares de memoria totalitarios, 1945-2020. Xusto nun momento no que a propiedade e uso do Pazo de Meirás estaba no centro da opinión pública. Lembrábamos daquela que el presidiu a comisión de expertos promovida polo Parlamento para analizar as vías de recuperación do Pazo de Meirás e posteriormente pasou a presidir o grupo de expertos do Pazo de Meirás designado pola Administración General del Estado. Naqueles días, justamente, estaba saindo do prelo o libro Guaridas del Lobo, Memorias de la Europa Autoritaria 1945-2020. Xa nos imos situando naquel momento e no momento actual. Pois ben, como dicíamos daquela, é catedrático en Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago. En 2018 publicou Suspiros de España, el nacionalismo español, 1808-2018, que obtivo o Premio Nacional de Ensayo en 2019, e dese libro hai versión a varios idiomas, entre eles ao alemán. En 2020 tamén obtivo o Premio Ramón Piñeiro de Ensayo por De Imperios e Danzas, Poéticas da Pluralidade Territorial no Fascismo Español, 1930-1975. Doutorouse e traballou como profesor convidado e visitante en universidades europeas e americanas. Forma parte do Consello de Redacción e do Consello Asesor de Revistas de Recoñecido Prestixio. Publicou abondosos artigos en revistas ibéricas e internacionais e capítulos en libros colectivos de ámbito europeo e internacional. Fala varios idiomas e os seus traballos aparecen en galego, español, catalán, portugués, francés, inglés, alemán e incluso ruso. O seu labor investigador céntrase na análise comparada e transnacional dos nacionalismos subestatais e estatais, tanto ibéricos como europeos, no século XX, así como nos estudos migratorios, especialmente da emigración galega a América, e na historia cultural da guerra, sobre todo da Segunda Guerra Mundial e da Guerra Civil Española. Agora que acabamos de traer ao presente a Florencio Delgado de Gurriarán ao dedicarlle o Día das Letras Galegas deste 2022, podemos e debemos lembrar algún dos traballos de Núñez Seixas a respecto da emigración, pero sobre todo do exilio a América, como, por exemplo, o galeguismo en América, 1879-1936, emigrantes, caciques e indianos, o influxo sociopolítico da emigración transoceánica en Galicia, o inmigrante imaginario, As cartas do destino, unha familia galega entre dos mundos, O soño da Galiza ideal, estudios sobre exiliados e inmigrantes galegos. Ou obras colectivas como O exilio galego de 1936, Política, sociedade e itinerarios, Os galegos de ultramar, Galicia e o río da Plata, A gran historia de Galicia, Amarras de tinta, emigración transoceánica, escrita popular na península ibérica dos séculos XIX e XX, ou Os exilios ibéricos, unha ollada comparada, no 70 aniversario da fundación do Consello de Galiza. Tamén ten La Galicia Austral, da inmigración gallega en la Argentina, ou Patrias lejos de casa, nacionalismo español, migración e exilio en América e Europa. Por lo tanto, estamos ante alguén que nos pode dar luz sobre moltísimos temas, e temas todos eles moi interesantes, e que a nós, todos nós, nos chama moito a atención, e que, ademais, nos toca moi adentro, non? Ademais de todo iso, desde 2018 é vicepresidente do Consello da Cultura Galega. E hoxe venos falar de Ucraína, as guerras da memoria. Damos a benvida ao Ateneo de novo. Estamos moi agradecidas de que teña aceptado este segundo convite e ímolo escoitar moi atentamente. Moitísimas grazas por acompañarnos. Ben, como se escoitaría, son bastante pesado. Escribindo e dando amor que en outras cousas nos últimos tempos pois teño un especial interese polo que son as cuestións da memoria e da historia do século XX, do convulso século XX. En este caso, o que vos vou ofrecer, o que lles vou ofrecer aquí, pois un realmente un subcapítulo
de algo que está no prelo, que agardo que saia no setembro, e que estaba planeado antes de que Putin tomase a decisión de invadir Ucraína, que es el libro Volver a Stalingrado, el frente del este en la memoria europea, con que gañé o premio Walter Benjamin, convocado por la Deputación de Girona, otras a Universidad de Girona, otras a cátedra Walter Benjamin, novembro del año pasado, recén corrixín as primeiras probas. Unha parte deste libro, non a maior parte, vai sobre precisamente os estados postsoviéticos, as vicisitudes da memoria da fronte do leste, como lugar de memoria, se se quere, transnacional, nos países sucesores da Unión Soviética, e, pois, un pouco do que vou falar hoxe, tendo en conta que precisamente o seu capítulo sobre Ucraína foi reescrito, foi refeito en marzo do 2022, precisamente a calor dos acontecementos, tamén porque precisamente ninguén podía prever naquel intre que das guerras da memoria se pasaría unha guerra de verdade. A maior parte, por sorte, a grande maioría das guerras da memoria non acaban nunha guerra, non acaban nunha invasión, nin justifican ningún tipo de invasión, como é o caso da invasión da Ucraína por parte de Putin, nin sequera as ambiguidades, porque aquí non se trata de establecer quen o bo e quen o malo, pero sí que está claro quen é o feble e quen é David e quen é Goliat, por lo menos en termos relativos, e a quen o invasor e quen o invadir. Dito isto, quería naturalmente comezar agradecendo ao Ateneo de Santiago de Compostela máis unha vez o convite para participar nas súas actividades, e a Pilar San Pedro pola súa xenerosa presentación, e ademais dar os parabéns por manter esta actividade precisamente, porque, en fin, moitas veces os que estamos no mundo académico non temos en conta que o que investigamos ou aquilo que facemos o coñecemento que tentamos construir, pois debe ser extendido, espallado, máis alá das aulas universitarias e dos medios académicos, tamén é o posible. Ben, na súa locución na televisión rusa anunciando a invasión, pero tamén en varias intervencións anteriores, mesmo nunha na que facía de seu historiador, Vladimir Putin, que non sabemos o que pasa pola súa cabeza, pode que dicilo, aludiu de maneira repetida, primeiro, a que Ucraína era un estado artificial, unha nación artificial feita a regalos, que realmente nunca existira como tal e que era unha parte da nación rusa, que fora un erro dos bolcheviques, nomeadamente de Lenin, e que a súa misión, ademais de supostamente proteger as minorías rusófonas, nomeadamente na Crimea, no Donbass, no Donetsk e no Lugan, no que se deben chamar Novorossiya ou Nova Rusia, era ceibar o povo ucraíno, liberar o povo ucraíno dunha sorte de ditadura dos coronéis eurofascistas ou, falando explícitamente, dos nazis. Isto é algo que non improvisou, isto é algo que se leva dicindo nos medios de comunicación rusos, na blogosfera moi dependente do Kremlin, Ucraína, Rusia é un caso de libro de presidencialismo autoritario, polo demais, que se leva dicindo en algúns medios pseudoacadémicos, publicísticos, rusos, dende polo menos hai 10 anos. Que xa fora anunciado tamén por Vladimir Putin no seu discurso o 9 de maio de 2021 na Praza Vermella, na cogallo da conmemoración do Día da Vitoria o 9 de maio. Naturalmente, podemos nos preguntar que hai de certo en todo isto, o que hai non vou dizer de verosímil. Ben, de entrada, se Putin invadiu Ucraína é por unha conxunción de intereses estratégicos nos que non vou entrar agora mesmo, pero para todo isto serve moi ben de pantalla a apelación ou apelo á Segunda Guerra Mundial, a unha memoria da Segunda Guerra Mundial que no espazo post-soviético, nomeadamente en Rusia, está tremendamente viva. Contase por milleiros os monumentos en Rusia que teñen por obxecto a Segunda Guerra Mundial, a glorificación e mitificación da Grande Guerra Patriótica ou Grande Guerra Patria, que van dende os grandes memoriais que a todos nos poden soar, a Nai Patria, a Rodina Mater, chamando combate en Volgogrado, na cuiña mamai, que hai uns anos ameazaba con caerse, pero
que se reparou a tempo, até ao Alyosha de Murmansk, pasando polo complexo da Cuíña Proponaia perto de Moscova, que foron inaugurados en diversas etapas, sobre todo nos anos 60 e 70, na época de Brezhnev, ata moi sinxelos cenotafios que lembran a caídos locais do Exército Vermello na Grande Guerra Patriótica, ou mesmo unha cousa que só vin a toda agora en Rusia, que poñer, converter un tanque, un T-34, en poñelo en riba dun pedestal e convertelo nun monumento. Contase, xa digo, por milleiros. Hai algúns as páxinas web nas que se listan, eu somente entre San Petersburgo, Novgorod, na zona que máis coñezo da Rusia, puiden ver dúcias deles, unha simple viaxe. Son moitos menos, ainda que tamén están recoñecidos os monumentos adicados, os prisioneiros de guerra soviéticos, os traballadores forzados, as víctimas do Gulag, as víctimas do estalinismo, que tamén teñen un espazo, pero un espazo sen recoñecemento, é dicir, permíteselles que teñan algún tipo de recoñecemento privado, pero o Estado nunca fixo, digamos, ou nunca levou a cabo unha política de recoñecemento simbólico das víctimas do estalinismo. Dende o ano 2000, a Rusia de Putin recuperou unha lectura da Grande Guerra Patria que en liñas esenciais coincide coa lectura que se fixo nos anos 60 e 70. Isto é, a Grande Guerra Patria foi unha causa xusta, foi unha guerra do pobo soviético ou dos pobos soviéticos xogando con ambivalencia Rusia-Unión Soviética contra un invasor foráneo, o nazismo, un nazismo que no fondo non era senón unha manifestación da animadversión que Occidente sentía dende polo menos 1917 ou mesmo dende os tempos de Pedro Grande ou antes contra Rusia, contra a civilización euroasiática e así chamada moitas veces, e esa causa xusta culminou cun grande sacrificio do pobo ruso no nome da patria, no nome da Rodina Mater, xogando moitas veces co termo Rodina en ruso, que ten un significado de patria local e de patria grande, e que permite falar mesmo doutras patrias integradas na antiga Unión Soviética, a liberación de Europa do fascismo, e que, por tanto, se converte na grande xesta forxeadora da identidade rusa no século XX. Iso é moito máis importante para a memoria, para a política da memoria rusa actual, do que a Revolución de Outubro. O centenario da Revolución de Outubro pasou sen pena nin gloria, fixese unha sorte de conmemoración contra a revolucionaria revolución, porque evocaba fantasmas de división, nomeadamente a Guerra Civil Rusa. É moito máis importante que o pasado xarista, pero suliñase sobre todo a unidade do Estado, é dicir, unha liña que vai prácticamente do Rus de Kiev até a actualidade. Naturalmente, en que se distera, cal é a diferenza respecto da leitura que se facía da Grande Guerra Patria en época de Stalin? Pois, primeira, que Stalin desaparece do mapa, non existe. Eu que vi moitas películas rusas dos últimos tempos sobre a Segunda Guerra Mundial, podes asegurar que se comparan coas películas de época de Stalin, mesmo de época de Khrushchev, vese que os soldados soviéticos se persignan, son crentes, sempre falan da patria, os comisarios políticos non existen, ou cando existen son presentados dentro dun prisma favorable, e utilizanse toda unha serie de insignias de época soviética a efectos de ambientación. Pero ali a mensaxe principal non é Stalin, nin o socialismo, é pura e sinceramente a patria. A patria é unha patria na que, ademais, hai unha conxunción de moi diversos grupos étnicos que loitan unidos contra un invasor, recreando toda unha serie de mitos que veñen da época soviética. A defensa da Casa de Pavlov en Stalingrad, é unha versión rusa de Stalingrad, que é unha resposta á famosa película de Jean-Jacques Annaud, Inimigo ás Portas, que é Stalingrad 2013, ou Os 28 de Pánfilov, Os Pánfilosi, unha coproducción ruso-kazaja, as varias películas sobre tanquistas que son os grandes heróis populares da Grande Guerra Patria na esfera pública rusa hoxendía, é un longo, etc. A narrativa destas películas son, dun punto de vista, algúnas están en Netflix, por exemplo, Ofensiva 1942, por exemplo. Hai matices, non vou entrar agora neles, moitas destas películas son dunha fasquía técnica impecable, son tan
mellores que se fan en Hollywood, pero, polo xeral, a narrativa é bastante simple. O malo é moi malo, os alemáns sempre son malos, demoníacos, diabólicos, ás veces se rozan o estereótipo. Non hai colaboracionistas cos alemáns, cando se sabemos que houve millóns de rusos e ucraínos colaboracionistas cos alemáns, bálticos, bielorrusos, etc. Sempre, algo distintivo da grande maioría das películas rusas, sempre morren os protagonistas. Non vexan películas rusas porque son tristes. Por que morren os protagonistas? Que casi sempre son colectivos, porque o fundamental é o colectivo, non o individuo. E aquí hai unha sorte de liña tamén de continuidade. Ben, unha parte de todo isto vai sobre Ucraína, porque o pasado ucraíno é bastante máis complexo. É dicir, o pasado de toda esta zona é moi complexo. Traio a colación aquí unha carta etnográfica de Europa de 1913 feita por un nacionalista lituano no exilio, Jean Gabrís, na que se atribúen diversas cores aos grupos étnicos, onde se pode apreciar a grande ensalada que empeza en Europa balcánica e Europa oriental. Aí empeza quen son os rusos, quen son os ucraínos, quen son os rutenos subcarpáticos. Bueno, podemos entrar aquí nunha discusión, porque pro nacionalismo ruso moderno os ucraínos son pequenos rusos. Son o ucraíno como idioma, que por poñelo dunha maneira moi aproximada, se o ruso fose o castelán e o polonés fose o portugués, pois os ucraínos falarían galego, por poñelo así. Non exactamente así, pero bueno, é parecido. Para os rusos, o ucraíno é un mero dialecto, unha variante do ruso, igual que o bielorruso, ou igual que o ruteno subcarpático. E, por tanto, isto expresou no Putin de maneira moi clara en varios escritos nos últimos 3 anos, Ucraína fai parte da Rusia. Así de simple. E máis, non só faría parte da Rusia, senón que a súa existencia como entidade, non xa independente, senón sinceramente como comunidade política ou recoñecida, sería unha invención, como xa dicen, dos anos 30. Incluso dos anos 40. Ucraína no ano 1939 dividíase entre Ucraína que pertencía á Unión Soviética, a República Socialista Federada de Ucraína. Había ucraínos na Bukovina, naquela Roménia. Había ucraínos no Estado polonés, Volinia e Galicia. E había ucraínos tamén, os rutenos subcarpáticos, ou parte, que pertencían a Checoslovaquia. Previamente, os ucraínos estaban divididos entre dous e ata tres imperios. Nomeadamente, unha pequena parte do Imperio Otomano, pero sobre todo a maioría no Imperio Ruso, e a Galicia, a Ucraína Occidental, pertencía ao Imperio Austro-Húngaro. Os ucraínos desenvolveron no século XIX un movimento nacionalista, igual que en moitas partes de Europa. Teñen o seu poeta nacional, que sería a Rosalía deles, pues, Taras Shevchenko. Apelidarse Shevchenko en Ucraína como apelidarse Varela, creo dicer hai moitos. Pero o movimento nacionalista ucraíno tivo moitas máis posibilidades de desenvolvemento, moitas máis liberdades, por un maior avanzo precisamente dos dereitos de cidadanía na área que pertencía ao Imperio Austro-Húngaro, é dicir, Ucraína Occidental. Mentres, no Imperio Zarista, a política do Imperio Ruso foi de rusificación, sobre todo a partir desde 1890, e de prohibición do emprego da lingua ucraína na propaganda política, na esfera pública, na educación. Deixabas ucraíno basicamente para a poesía, para os xéneros menores. En troques, no Imperio Austro-Húngaro non era así. É dicir, vivíase nun entorno, o nacionalismo ucraíno vivía nun entorno bastante máis liberal, enviaba deputados á dieta de Viena, e a maiores convivía, digamos, de maneira en unha rexión multicultural con minorías xudías, moi importantes ata a Segunda Guerra Mundial, pero tamén con poboacións polonesas. De feito, a capital da Ucraína Occidental, Leópolis, Lviv, pois foi Lviv, e Lubov en polonés, Lubov en ruso, e Lemberg en alemán. Ben,
Ucraína, por tanto, se empieza por ser una idea, una comunidade imaginada, una nación. Algunos historiadores falan do nacionalismo ucraíno mesmo nos anos 90 como una fe dunhas minorías que se desenvolve de maneira diferencial nos diversos estados e comunidades políticas nas que fai parte. O nacionalismo ucraíno, ademais, desenvolve unha lectura da historia da Ucraína, non só unha codificación e unha reivindicación lingüística, senón unha leitura da historia da Ucraína que ten moitos pontos en común e que mesmo se solapa coa lectura da súa propia historia que foi o nacionalismo ruso. E aquí empezan as primeiras disputas da memoria e da historia. Para a Rusia histórica, no relato nacionalista ruso, Rusia empeza no Rus de Kiev, século 11-12. Interacción de vikingos que se establecen aí. Bueno, se algúns son aficionados a Netflix, a serie Vikingos, pois aparece esta, coas poboacións locais. No, é dicir, Rusia nace en Kiev. Kiev, que ademais é unha cidade santa da ortodoxia. É dicir, o Vaticano da ortodoxia, se se quere. O nacionalismo ucraíno, o Rus de Kiev, é a orixe do Estado ucraíno. Para o nacionalismo ruso, os cosacos e as diversas formas de organización de Estado cosaco na Idade Moderna son un precedente, tamén fan parte da identidade rusa. Para o nacionalismo ucraíno, tamén. Há mesmo toda unha serie de conflitos e persoaxes, como o cosaco Mazepa, e a oposición á Confederación Polaco-Lituana e despois a expansión da coroa sueca século XVII, pois tamén son reivindicados por ambas as dúas partes. Sobre isto levan os historiadores ucraínos e rusos debatendo durante décadas. Mesmo hai disputas alrededor de monumentos, etc. Pero sobre todo, as discusións despois pasan a centrarse na Primeira Guerra Mundial. Primeira Guerra Mundial, o conflito enormemente complexo que a Guerra Civil Rusa, durante a cal se proclama a independencia de Ucraína dúas veces, polo menos, existen dúas repúblicas ucraínas, no, entre medias, entre 1918, 17, 18 e 1921, os bolcheviques toman Kiev 4 veces. É dicir, hai unha situación enormemente fluida na que os nacionalistas locais creen chegada a hora, espírito wilsoniano, descomposición dos imperios centrais, do imperio austro-húngaro, do imperio ruso, guerra civil rusa, creen chegada a hora da súa independencia, teñen apoio alemán para iso, igual que aconteceu nos estados bálticos ou en Xeorxia por un tempo, pero os bolcheviques acaban gañando partida. Nese totum revolutum, hai pogromos antisemitas, unha parte dos nacionalistas ucraínos son liberais, algúns mesmo socialistas. A República Ucraína en 1918 aproba un estatus de minoría de autonomía territorial para os xudeus moi generoso para a súa época, que foi mesmo tomado despois como modélico, pero tamén hai pogromos protagonizados por nacionalistas ucraínos que despois se refuxaron no exilio, como Simón Petliura. Hai unha biblioteca en París que leva o nome de Simón Petliura, por certo, fundada por ucraínos exilados, ou o Hetman, é dicir, o líder cosaco, Soropatsky. A todo isto, ademais, Ucraína é unha terra de disputa. Especialmente, estratégicamente interesante. Agora todos nos sentiramos que en Ucraína se produce pienso, aceite de xirasol, etc. Pero as terras negras de Ucraína son unha das rexións máis vizosas e máis rendibles do punto de vista agrícola da Europa toda. Por iso eran importantes para Hitler no seu momento, eran importantes para bolcheviques, eran importantes para o Estado soviético. E iso é unha maldición. É unha maldición para a Ucraína porque están entre dous grandes imperios que se disputan a hegemonía na zona. Pero a maiores diso, os campesiños ucraínos en moitas zonas se organizaron comunidades propias de autodefensa porque estaban fartos de que as tropas zaristas, os brancos, a saquease o que de casa, a saquease os bolcheviques. E despois houve un movimento anarquista autóctono, un movimento anarquista de Néstor Magno. É dicir, a parte de España, o lugar onde máis importantes foron os anarquistas no período entre guerras foi na Ucraína, durante un curto período de tempo. Bueno, os bolcheviques gañan,
Ucraína, boa parte de Ucraína, incorpórase á Unión Soviética, outra parte pertence, Galicia e Volinia pertencen ao Estado polonés ata 1939. O nacionalismo ucraíno desenvolvese en boa parte en Polonia, ademais cunha forte componente antipolaca, mentres, sobre todo, ata mediados dos anos 30, na Unión Soviética ponse en funcionamento un experimento na Ucraína que é o chamado Nacional Comunismo Ucraíno. É dicir, a idea de levar a cabo o que se chamaba política de Korenichatsiya, que quere dicir arraizamento, é dicir, para estender a revolución, para estender os ideais da revolución, había que facelo a través das linguas e culturas locais. Entón, a idea era socialista en contido, pero nacional na forma. O experimento na Ucraína pois leva a que, por exemplo, o historiador nacional ucraíno Shostakovich poida volver e poida desenvolver as actividades, a Academia das Ciencias Ucraína pois opere de maneira relativamente autónoma de Moscova, que se oficialice ucraíno, cal da lugar un quilombo, falando en argentino, tremendo, porque non hai un estándar aínda, entón os mestres protestaban, é dicir, atentón asumiran que o ensino era en ruso e que a xente falaba ucraíno. Hai unha rusificación cultural crecente de Ucrania central e oriental, pero o certo é que, sobre todo, coa suba o poder de Stalin non se fía dos ucraínos. Por nacionalistas, pero sobre todo por kulaks, por pequenos campesiños que se opuñan á colectivización forzosa. E aí é onde hai que entender o que sucede en 1932-33, que a grande fama ucraína, que non sabemos cantas víctimas se cobrou, pero que se cobrou alrededor de 5, 6, 7, 8 millóns de víctimas. Como xa veremos, isto vai ser un evento fundamental da disputa sobre a memoria. Nacionalistas ucraínos, dende os anos 50, pasaron a considerar que isto foi un xenocidio orquestrado por Stalin contra a nación ucraína. O certo que algo disto hai, pero, sobre todo, tratouse dunha medida contra os kulaks, contra os pequenos campesinos, que tamén atinxiu a outras rexións de Rusia e que en Kazajistán, por exemplo, tivo unha dimensión aínda maior. Pero o que sí que é certo que hai moitos campesiños ucrainófonos, sobre todo de Ucraína central e oriental, pereceron, finaron de morte. Non podían emigrar ás cidades, apenas temos fotos deles, hai 4 ou 5 fotos, un pouco feitas en Kharkiv, en Kiev, de xente que morría de fame nas estradas. Un xornalista galés se colou, que se falaba ruso, publicou unha serie de informes na prensa británica, pero ninguén o cría, porque ninguén podía creer que un Estado estivese matando a súa propia poboación. Bueno, entrementres desenvolvese o nacionalismo ucraíno, un movimento nacionalista que, como a todos na época, tiña diversas variantes, experimenta unha fonda radicalización e, sobre todo, unha deriva autoritaria. Nomeadamente no exilio, en Polonia, e no exilio. A Organización de Nacionalistas Ucraínos, a OUN, creada en 1929, entre cuxos líderes estaba un persoaxe do que falaremos máis, que é Stepan Bandera. Stepan Bandera, que era un novo estudante da Universidade Agrícola de Lviv, que era natural dunha zona, bueno, ucrainófona. Hai 4 museos dedicados a Stepan Bandera en Ucraína Occidental. Aún é unha organización de nacionalistas integrais que axiña cae baixo influxo autoritario, baixo engado dos fascismos, unha clara orientación antisemita, e que en vésperas da Guerra Germano-Soviética declara claramente a súa admiración polo Führerprinzip, polo principio de liderado nazi, e que adopta as cores vermella e negra. As cores vermella e negra, que é unha translación de Blut und Boden, é dicir, sangue e terra. A terra negra de Ucraína é o sangue. Esta bandeira moi usada, mesmo ás veces o outro día en Madrid poden ver a uns rapaces que ian cunha bandeira destas, e bandeiras ucraínas, e preguntábaselles por que levades esa bandeira. Dice, non, estas son as bandeiras de Euromaidan de 2014, é dicir, moitas veces utilízase como bandeira reivindicativa, pero non se coñece a súa auténtica origen. Os nacionalistas ucraínos no exilio radicalízanse, nun comezo radicalízanse sobre todo contra os polacos,
a política represiva da Polonia de Pilsudski contra o nacionalismo ucraíno, os que están no exilio empezan a facer as beiras a buscar, a procurar o apoio dos nazis. Os nazis tiñan moi claro que non ian a establecer, é dicir, no seu deseño xeopolítico para a Europa centro-oriental, nomeadamente para o espazo soviético, era un deseño de exterminio e esclavización. Non habería xerarquías étnicas, mataría esa metade da poboación eslava, calquera que fose a súa adscripción, e o resto pues, se manterían como ilotas, dicían algúns, é dicir, un nivel de instrucción primaria para traballar pro imperio alemán a todos os Urais. E os Urais serían unha sorte de limes contra o bolsevismo asiático que quedaría en Siberia. Este era o deseño principal, pero o Terceiro Reich era unha poliarquía na que convivían diferentes instancias. Entre elas, o que era o segundo ideólogo máis importante do nazismo, Alfred Rosenberg, que era balto alemán, criárase no Imperio Ruso, e que sí que propugnaba unha liña, como él dicía, imitando o que fan todos os imperios, nomeadamente os británicos na India, divide e impera. Gañarse os ucraínos, gañarse os bielorrusos, gañarse os bálticos contra os rusos, contra os soviéticos, crear unha sorte de cinto de estados satélites. Bueno, o caso é que dous batallóns da OUN cos invasores alemáns en 1941 en Ucraína occidental. Hai unha serie de pogromos antisemitas que están instigados en parte por nacionalistas ucraínos locais, tolerados polos alemáns, e algúns, non Bandera, que quedou no exilio, que non entrou en Ucraína na Segunda Guerra Mundial, pero un dos seus colaboradores, Stetsko, que despois colaboraría amplamente coa CIA, proclama o 30 de xuño de 1941 de maneira unilateral a independencia de Ucraína nun acto en Leópolis. Pouco antes, o Estado Ustaxa en Croacia fora creado baixo patrocinio do Terceiro Reich, existía a República Eslovaca de Monseñor Tiso, tamén un Estado satélite do Terceiro Reich. Os ucraínos pensaban, por que nos non? Bueno, obviamente os alemáns acabaron co experimento, meteron a Bandera e a varios líderes nun campo de concentración, Sachsenhausen, nun pabillón especial, onde tamén estaba o chanceler austríaco, Schuschnigg, pero ali os tiveron ata 1944. Acabaron co experimento, pero, bueno, os membros da OUN escazan nunha pola posibilista, outra radical, os partidarios de Bandera acaban colaborando de diversas maneiras cos nazis, tamén como gardas de campos de concentración, perseguindo xudeus, matando polacos. En 1943, o exército insurxente ucraíno que se crea en 1942, en o que son partida maioría os nacionalistas radicais, leva a cabo unha vaga de matanzas en Bolinia, sobre todo, e despois en Galicia Oriental, na que morren entre 50 e 100.000 polacos. Baixa ollada compra cento dos alemáns, que a única condición que lles poñen é que non usen armas de lume. É dicir, é unha matanza perpetrada con fouces, con gadañas, con todo tipo. Hai unha película, despois vou falar dela, que é bastante boa, pero hai que ter moito estómago, porque hai salsa de tomate e, ademais, estea realmente moi duras. Os alemáns seguen xogando algúns coa idea de utilizar os ucraínos contra os soviéticos, sobre todo en 1943, nomeadamente, en 1943 crease a división Waffen-SS Galicien Nummer 1, baixo patrocino de Otto Wächter, que era un austríaco, que logo acabou morreu en Roma en 1949. O seu símbolo era ese, o león ucraíno, as cores coas tres coroas, os tres imperios aos que pertencera Ucraína. Hai moita propaganda, como ese retrato de Hitler en ucraíno, etc. Ben, o caso é que este é o grande argumento, sempre o nacionalismo ruso, para estigmatizar a todos os ucraínos como nazis, como colaboracionistas. O número de combatentes e de colaboracionistas coa OUN e coa UPA durante a Segunda Guerra Mundial non se coñece con certeza. Algúns falan de ata 1 millón. Probablemente sexan bastantes menos.
pero hai 4 millóns e medio de ucraínos que loitan nas fileiras do Exército Vermello. Hai cidades de Ucraína como Kharkiv que foron, sufriron entre 1942-43, cambiaron de mans varias veces entre alemáns e soviéticos. Odessa ou Sebastopol resistiron aos invasores, constituíron mitos de resistencia. Kiev tamén. Tamén é verdade que houve milleiros de guerrilleiros, de partisanos ucraínos que tomaron o bando dos soviéticos, non só rusófonos, tamén ucrainófonos, e igualmente certo que os ucraínos non foron mellor tratados polos alemáns do que outros povos da Unión Soviética. E máis, a porcentaxe maior en relación coa poboación de vítimas civis corresponde a Ucraína dentro dos povos da URSS. A porcentaxe maior de vítimas militares corresponde a Rusia, de vítimas civis corresponde a Ucraína e despois a Bielorrusia. Hai centos de aldeas abandonadas, queimadas, cusos vestixos aínda hoxe, se se viaxa polo país, se poden ver. En Bielorrusia moito máis, pero na Ucraína. Aún, nun momento dado, e a UPA, en 1944, pasan a combater contra os soviéticos, contra os alemáns e contra a Armia Karajova, é dicir, contra os guerrilleiros, os partisanos polacos, en Volinia. Ese cartaz que poden ver aí, que di, bueno, Slava Ucraina, que é un pouco o lema, Geroín Slava, se di isto, pois se pasa a identificarse como extrema dereita hoxendía, é dicir, Gloria Ucraina, Gloria os heróis, e aí podes ver un soldado da UPA que avanza, como poden ver, tripando dúas bandeiras, unha soviética e outra alemana. É un reseitamento das matanzas de soviéticos alemáns, e arriba, pois, o símbolo tridente, ese tridente ucraíno que ven da época medieval. Ben, como acaba isto? Pois boa parte dos combatentes da UN e da UPA non son entregados polos aliados ou soviéticos, senón que se refugian sobre todo en Canadá, o centro fundamental da diáspora ucraína. Isto tiña a ver co feito de que xa había emigrantes económicos antes, moito antes en Edmonton, nas montañas rocosas, en Australia, nos Estados Unidos, de maneira máis reducida na Argentina, Brasil e tamén na Alemanha. O propio Stepan Bandera acaba na Alemanha, varios dos líderes da UN colaboran con Radio Free Europe, coa CIA e con outras instancias. Bandera foi asasinado polo KGB en 1959, moi perto de onde eu traballei 5 anos, na Universidade de Múnich, e no Waldfriedhof, un dos cemiterios máis emblemáticos de Múnich, pois está a súa tumba, que sempre ten flores frescas. Eu, cando daba aulas en Múnich, daba unha aula magistral, xa me momento nacionalista, sempre me acordo un par de señoras, viñan verme, traíanme fotos da señoras maiores, de orixe ucraína, me traían fotos da foto de Bandera, dicindo, da tumba de Bandera, dicindo que a tiña que visitar, que era un gran mártir. No exilio ucraíno, pois vai haber unha visión do pasado da Segunda Guerra Mundial que insiste basicamente na UN e na UPA como patriotas malditos. É dicir, que foron vítimas tanto dos soviéticos como dos alemáns, pasando por alto o seu antisemitismo, pasando por alto o seu fascismo. E máis, o feito de que Bandera e outros estiveran nun campo de concentración alemán, dáballes pábulo afirmar, foron vítimas tamén do fascismo. Tiñan pedigrí antifascista. En Ontario, en Canadá, en varios lugares, podense ver monumentos como ese, adicado aos heróis, digamos, entre aspas, da UPA. Os soviéticos levan a cabo unha política de ocupación bastante brutal, sobre todo Ucraína Occidental, de persecución dos que chaman pexorativamente os banderosi, deportan miles de familias, milleiros de familias de nacionalistas, e promoven unha política da memoria propia, en parte inspirada por un soviético, por un ucraíno rusófono que daquela xa pintaba algo no Kremlin, Nikita Khrushchev, que quería enfatizar a idea dunha Ucraína que se identificaba sobre todo de maneira mayoritaria co esforzo de guerra soviético. De feito, nos anos de Stalin, onde hai moi pouco culto á Grande Guerra Patria, había culto a Stalin, pero non a Grande Guerra Patria, porque Stalin temía que ese culto empoderase, digamos, os cidadáns soviéticos. En Ucraína sí que o hai, sí que se promoven toda unha serie de símbolos, un par de espías, axentes que foron asasinados pola UPA, mesmo deuselles a varias cidades o nome destes axentes.
No, e máis tarde, na época de Brezhnev, que cando sobre todo se edificaron os grandes memoriais, porque se buscaba un impulso, digamos, a, como xa dixen antes, como mito forxador da Unión Soviética a Segunda Guerra Mundial, a vitoria na Segunda Guerra Mundial, e non a Revolución de Outubro, pois creáronse, pode sempre ser un monumento a Nai Patria en Kiev, é bastante máis feo que o de Stalingrado, o que de Volgogrado, pero meu gosto, no, que nos pés, no pedestal, está o museo que primeiro se chamou da Grande Guerra Patria, o monumento Crucedonia, etc. No exilio elabórase unha visión, segundo a cal, non só a UN e a UPA foran patriotas malditos, Bandera e os seus seguidores tamén vítimas do fascismo, non só dos soviéticos, senón que a partir dos anos 50 comezas a insistir noutro argumento. A fame de 1932-33 como un xenocidio planificado. Isto nos anos 70 e 80 recebe ademais o apoio de algúns académicos norteamericanos e canadianos, leva a forxa do neoloxismo que é Holodomor, que quere dicir algo así como morte por fame. Bueno. Por que Holodomor? Holodomor, Holocaust. Soa igual. Un principio fundamental era que as vítimas do Holodomor non podían ser menos de 6 millóns. Por que? Porque había que recoñecelo ao mesmo tempo ou de maneira paralela o Holocausto. E isto, ben, foi máis recoñecido pois, por un dos maiores historiadores ucraíno-norteamericanos que Frank Sissing, co que coinciden en Leópolis en os anos. Mesmo se leva a cabo falsificacións de documentos para negar o antisemitismo da UN. Hai toda unha loita cultural no exilio e que empeza a ter certa presenza en Ucraína, sobre todo na Ucraína occidental, dende os anos 80, cando os intelectuais disidentes, tamén o aveiro, digamos, da política de glasnost, de transparencia promovida por Gorbachev, pasan a identificar neses supostos heróis malditos en o Holodomor verdades alternativas que ademais se identifican con democracia. É dicir, para contrarrestar a narrativa soviética, pois acabaron, se se quere, branqueando a fascistas ou parafascistas. Bueno, chegamos ao 1991, independencia de Ucraína. No referente a independencia, fíxense que mesmo nas rexións hoxe as revistas, ou así dicilo, ou independentistas ou prorrusas de Donetsk e de Lugansk, as porcentaxes de síes son superiores ao 80%, e mesmo na Crimea, que fora anexionada, pertencía a Rusia, pues, históricamente, en 1954, Khrushchev ascribiu na a Ucraína, a República Socialista de la Ucraína, foi do 54%. É dicir, os rusófonos, maioritarios en Ucraína Central e Oriental, esa estatística que ven aí, que se basean nos censos, no último censo de época soviética, non deixa de ser aproximado, porque realmente as porcentaxes reais de poboación con lingua materna rusa son bastante maiores. Hoxe en día, podemos dicir que toda a Ucraína Central e Oriental, agás algunhas zonas rurais, fala basicamente ruso, mentres que o ucraíno falase sobre todo en a Ucraína Occidental. Falase en Ucraína Occidental, pero cunha forte presión do ruso, a través dos videoxogos, da cultura juvenil, etc., etc. Por que se conserva máis o ucraíno na Ucraína Occidental que non na Central e na Oriental? Porque ata 1939 non fixo parte da Unión Soviética, non estivo sometida a un proceso, a unha política de rusificación. Así de simple. Pero bueno, a realidade actual, pues, Kiev, en Kiev falase tanto ucraíno como galego na Coruña, por dicirlo de maneira gráfica, non? Cando Ucraína cede independencia, é un país dual, é un país no que hai un occidente moi nacionalista, un centro e un leste, que aceptan que Ucraína sexe un estado, pero que quere unha boa relación con Rusia e que non a renegan da súa cultura e sus referentes rusos. Hai, pola contra, isto reflíctese nas políticas da memoria. As políticas da memoria da Ucraína independente
Para resumilo, para non extenderme moito neste aspecto, logo podemos entrar en detalles, resúmense nun continuo péndulo entre unha narrativa nacionalista, segunda cal, Ucraína monoétnica, básicamente ucraíno falante, ucraíno étnica, onde hai catro precedentes que se manifestan esas catro columnas que están detrás de estatua de Stepan Bandera en Leópolis inaugurada no 2007. O Rus de Kiev, o Estado Cosaco, a República de 1918, a Proclamación de Independencia de xuño de 1941. Es decir, esas catro columnas significan tal. Estepan Bandera, aún en UPA, non eran fascistas, non eran colaboracionistas, senón que eran loitadores pola independencia. Voy a ver, mesmo andando tempo, a unha lei que os vai recoñecer como tales. Na Ucraína Occidental, Estepan, xa a finais da época da Unión Soviética, comezan a erguerse estatuas a Estepan Bandera. Esas estatuas a Estepan Bandera concéntranse sobre todo en a Galicia, Ucraína Occidental. Despois de 2014-2015 comezaron tamén a espallarse, pero en parte por decisión estatal, a Ucraína Central e Oriental, o cal provocou a oposición de boa parte da poboación rusófona, que consideraba os Banderossi, a bandera, pues, basicamente un colaboracionista, un fascista. Fíxense que o bandera que se representa nestas estatuas é un bandera reaproveitado. Normalmente das estatuas de Lenin cortouse ya a cabeza e se puxo a cabeza de bandera. Case todas, esa pose co abrigo, etc. É un bandera, ademais, que non é o bandera juvenil que víamos antes, senón que un bandera, por exemplo, este selos de 2009, conmemoración do centenario do nacemento, é un bandera demacrado, un bandera co pelo rapado, o bandera que acaba de sair de Sachsenhausen. É dicir, de 1944, o bandera vítima do nazismo, ¿no? Que é o que sempre se quere vender. Hai catro museos adicados á bandera, cada un deles é máis glorifica máis a bandera do que outro. Non me vou agora extender nestes detalles. Non só bandera, senón Roman Sujewicz, que foi o fundador da UPA, e que en Polonia é considerado un criminal de guerra. Non, non é soviética, en Polonia, por ter alentado as matanzas de Volinia. Ou Jaroslav Stetsko, por poñer outro exemplo, que foi realmente o que leu a Declaración de Independencia en xuño de 1941. Por tanto, cando gobernan os nacionalcomunistas e os seus sucesores, basicamente a política da memoria consistiu en nacionalizar o mito da Grande Guerra Patria. É dicir, aceptar que a Grande Guerra Patria fora unha xesta de todos os ucraínos, enfatizar o contributo de Ucraína o esforzo común contra o nazismo. Mesmo na época de Kuchma, que era nacional comunista, segunda metade dos anos 90 ata comezos do século XXI, seguiu unha certa política pendular, oportunista. No occidente de Ucraína había moita presión por parte dos concellos, etc., por rehabilitar os antigos loitadores da UPA, eses señores que aparecen con ese uniforme aí, concedelles pensións, etc., a recoñecer a Estepan Bandera. En troques, a asociación de antigos combatentes ucraínos no Exército Vermello, esgazada en dúas asociacións, unha das cales recoñecía a independencia de Ucraína, non querían en oír falar dos Banderose, do que chaman a banderización de Ucraína, e pola contra pasaron a enfatizar toda unha serie de mitos que tiñan a ver precisamente con participación ucraína na Segunda Guerra Mundial, ¿no? Heróes. Un deles, bueno, todos coñecen, a verdade que non a trouxen aquí, pero a famosa bandeira raizada do Exército Vermello, da bandeira soviética sobre o Reichstag. Bueno, hai regueiros de tinta sobre quen eran eses dous soldados. Sabes quen era o fotógrafo, pero hai moi diferentes versións sobre quen eran os dous soldados. Segundo a versión canónica, era un daguestano, un bielorruso. Parece ser que un deles era de Kiev, un
rapaz ucraíno de 18 anos, recrutado nos últimos meses da guerra, Oleksiy Kovalev, que foi un dos que izou esa bandeira, pero que atribúese a ucrainofobia de Stalin, foi un feito que se ocultou. Logo se saben todas as historias sobre se retocou a imaxe para que non saísen os diferentes reloxos, produto de saqueos que levaban os soldados, etc. Ben, sobre isto se debateuse moito, sobre a conveniencia ou non, por exemplo, de mudar determinados nomes de rúas, pero que si os nacionalcomunistas tamén fixeron foi poñer o acento na remembranza do Holodomor, na institución dun día do duelo, un día do Holodomor, en novembro de cada ano, nese memorial en Kiev, un memorial sinxelo, unha nena con evidentes sinais de desnutrición e detrás pois unha cruz. Ao mesmo tempo que se recoñecía, curiosamente, que Ucraína fixera parte dese esforzo común, que nese esforzo común, ademais, se conseguira algo parecido a estatalidade de Ucraína, porque se unificaran todos os territorios de lingua e etnia ucraína baixo unha mesma bandeira, e se aducía como prova o feito de que Ucraína pertencía con asento propio á Asamblea das Nacións Unidas. Nas Nacións Unidas estaba a Unión Soviética, estaba Ucraína, estaba Bielorrusia. Mentre se recoñecía todo isto, e mesmo en algún discurso Leonid Kuchma fixera unha gabanza a Stalin e os comisarios políticos, doutra banda, tres anos despois, cando se inaugurou este monumento, se declarou o día do Holodomor, falábase de Stalin como xenocida. Ben, cando están os sectores máis nacionalistas no goberno, Revolución Laranxa, 2003-2004, Yushchenko, aquel que logo acabou medio desfigurado, parece ser que envenenado por os servizos secretos rusos, a narrativa pasa a poñer sobre todo o acento en narrativa de memoria, outra vez en bandera, outra vez no Holodomor. E isto dá lugar a innumerables disputas, non? Básicamente, unha parte destas disputas, ademais, ou destas brigas da memoria con Rusia, pois tiveron a ver co feito de que Ucraína deixou de utilizar o termo Grande Guerra Patria, caeu en desuso en ucraíno, que o Día da Vitoria non se conmemora o 9 de maio, senón o 8 de maio. Ustedes dirán, bueno, que máis ten? Non, pois non tengo, non dá o mesmo. É dicir, na Unión Soviética só se recoñece, e despois en Rusia, só se recoñece como Día da Vitoria o 9 de maio porque foi o día en que se asinou a capitulación en Berlín, na presenza do Marechal Zhukov, entre outros. Vamos as imaxes que todos coñecemos, con Keitel, etcétera, cando entra na sala, bueno, podese visitar no Museo Xermano Ruso de Karlsfors, entra na sala, mira con monóculo, pois os británicos, norteamericanos, os franceses, e di que fan aquí os franceses. Solta esa maldade. En troques, no resto de Europa, os aliados occidentais festeixaron o 8 de maio, que foi cando se asinou, o general Jodl asinou a rendición, exactamente o mesmo, a capitulación, a rendición incondicional, en no cartel xeral aliado pero occidental de Reims. Eso estaba ali o oficial de enlace soviético. Bueno, a xente saíra a rúa en Londres, en Nova York, noutros lugares. O día seguinte Stalin exixiu que se celebrase o 9 de maio e Churchill veulle dicir, pero home, xa celebramos, non llevo dicir a xente que saí outra vez, parece ser. Bueno, pois iso, que Ucraína adiantase un día, se fixan o famoso a mensaxe de Zelensky, hai uns días foi o 8, non foi o 9. Xa foi causa dunha primeira fricción. Segunda fricción, na Ucraína considerase que a Segunda Guerra Mundial non comece en 1941, acaba en 1945, senón que empeza o 17 de setembro de 1939 e acaba o 8 de maio de 1945. Que pasou o 17 de setembro de 1939? A invasión soviética de Polonia, en virtude do pauto xermano soviético, que na Rusia de Putin hoxendía se mete debaixo do tapete, le dice, bueno, pues o prove Stalin non tiña outro remedio, había que gañar tempo, e que curiosamente no seu momento se justificara portas adentro
como a liberación dos ucraínos do xugo polaco e a súa incorporación á República Socialista Federal de Ucraína. Isto volve, ou ten outra volta de tuerca, bueno, con Yanukovych, partido das rexións, non se dá marcha atrás en varias das decisións que se foran a cabo por os gobernos anteriores, por exemplo, a Roman Sujevich, o fundador da UPA, do exército insurgente ucraíno, Bandera foron declarados heróis nacionais de Ucraína, conmemorou o seu centenario de Bandera, como xa vimos. Non se dá marcha atrás niso, pero sí que se buscan xestos de conciliación e, sobre todo, hai un, digamos, que o que focaliza, o que se converte na pedra de toque, é a extensión das estatuas de Bandera e a extensión dos nomes de rúas dedicados a Bandera. Hai grupos de extrema dereita organizados, algúns deles coñecidos últimamente, como Svoboda, que son extraparlamentarios ou case extraparlamentarios, pero que teñen certa capacidade de axitación a nivel municipal, e que xa dende 2010 empezaron a presentar mocións, a axitar, digamos, en concellos de Ucraína Central e Oriental para que se adicasen rúas a Bandera, para que se retirasen estatuas de Lenin, para que se retirasen as poucas estatuas que ficaban de Stalin e, sobre todo, para que se nacionalizase a memoria ucraína. Isto recebe un impulso despois de Euromaidán, de 2014, na Revolta Popular, algúns falan de golpe de Estado, realmente foi unha Revolta Popular, na que tiveron algún protagonismo visible tamén sectores de extrema dereita, pero non foron a forza principal, o que pasa que as súas bandeiras, a bandeira vermello-negra estaba aí, entón a televisión rusa opuña unha e outra vez, e xa de vos aí están os fascistas. No goberno de Poroshenko, de Víctor Poroshenko, aprobouse unha lei, en 2015, chamada Lei de Decomunización, é dicir, de eliminación de símbolos soviéticos e de símbolos nazis. Claro, o truco é que non había símbolos nazis, xa non quedaban, pero si había símbolos soviéticos. Que símbolos soviéticos quedaban? Estrelas vermellas en moitos edificios. Deixouse fora, eso sí, os cenotafios, os monumentos aos caídos do exército vermello, pero a principal víctima foron as estatuas de Lenin. As estatuas de Lenin, das que existían centos, moitas máis que estatuas de Bandera. Estatuas de Bandera existen menos de 100. Estatuas de Lenin había máis de 1000 en toda Ucraína, ainda no 2015, e outras. Houbera incluso algunha cidade que, por, se quere, por amolar, puseran de novo unha estatua de Stalin, para demostrar por sectores rusófonos, pero as estatuas de Lenin pois foron derrubadas todas elas en medio de grandes reloucos, sobre todo sectores mobilizados de extrema dereita, ¿no? E víase niso pois non necesariamente unha condena do socialismo, dos ideais que podiese representar Lenin, senón sobre todo de presenza ocupante rusa. As estatuas de Lenin foron sustituídas ás veces por estatuas de Bandera, pero con máis frecuencia por un persoaxe que non espertaba ninguna oposición, que era Shevchenko. Outras veces pues, deixaronse os pedestais, puxeronse motivos abstractos. En Odessa foron cachondos e puxeron a Darth Vader, aproveitando, por certo, que se sai ben, a dereita está Lenin, e o que aproveitaron da despois de estatua para poñer a estatua de Darth Vader, ¿no? Había persoaxes detrás da lei de decomunización, como secretario de Cultura, Volodymyr Vyatrovich, que non é coñecido, a pesar dos medios de comunicación, pero que tivo certo protagonismo na esfera pública ucraína neses anos, que viña do Instituto de Historia do Movimento Nacionalista de Leópolis, que despois tivo un certo papel como asesor cultural, e que tamén estaba detrás desta lei de decomunización. A lei de decomunización implicou, en outras cousas, que a utilización de símbolos que se consideraba totalitarios, por exemplo, a fouce, o martelo ou a bandeira vermella, era considerada ilegal. Os tres partidos comunistas de Ucraína foron declarados ilegais. Un deles, o principal, ademais, ata entón, pues, mantiveron unha certa liña de colaboración coas posicións nacionalistas, curiosamente. O pasa que se negou a cambiar de símbolos. Hai que dicir que leis semellantes hainas nos países bálticos, hainas en Polonia, hainas en Romania. En Romania, por exemplo, existe un partido que se chama Partido Comunitario, que todo mundo sabe que é o Partido Comunista.
o antigo Partido Comunista, que non utiliza os símbolos da época do socialismo real, pero que se reúnen mesmo a tributar homenaxes a Ceausescu na súa casa natal. Ben, todo isto obviamente non fixo senón encirrar as disputas historiográfico-políticas con Rusia. Cal era o pano de fondo? Obviamente, dende 2014, a pseudo independencia de Crimea, os combates no Donbass, as leis paralelas, as leis da memoria paralelas que tamén se aprobaron polo Parlamento ruso, instigadas por Putin, nas que, por exemplo, se declaraban, se prohibían, se declaraban ilegais toda crítica ao bando soviético durante a Segunda Guerra Mundial, ou que se insinuase a equiparación entre o bando soviético e o bando as forzas do eixo. Claro, equiparación non só ideolóxica, senón que simplemente se lembrase, pois mire vostede, que en Katín os autores desa masacre foi o NKVD. Putin pasou de recoñecelo nun momento dado a negalo sistemáticamente, como facían os dirigentes soviéticos ata Gorbachev despois, non? Hai que dicir que as disputas coa memoria non só se circunscreven a Ucraína e Rusia, senón que tamén atinxen a Ucraína e Polonia. Sobre todo, cando no 2017 se... No 2015, teño a data concreta, teño aquí, pero bueno, todo o 2015, a película Volin, pues sería pronunciado en polonés, é dicir Volinia, unha película polonesa, unha película con Seixen Terrible, na que se contan con todo o uso de detalles, con hiperrealismo que as veces excesivo, as matanzas promovidas pola UPA na región de Volinia en 1943. Isto deu lugar a todo un cruzamento de acusacións entre Kiev e Varsovia. O Senado de Varsovia quiso definir os feitos como un xenocidio. Bueno, primeiro falouse dunha matanza con trazos de xenocidio, despois quiso reconhecer isto como un xenocidio. Isto acontecía case ao mesmo tempo que o goberno de Kiev quería, perseguiu nas Nacións Unidas, no Parlamento Europeo, no Consello de Europa, que se outorgase o Holodomor a categoría de xenocidio, cousa que non conseguiu, en parte pola oposición rusa, pero tamén polas dúbidas de moitos representantes políticos, non? Hai unha lista, creo que son 25 países, algúns variopintos como Perú ou Paraguai, Canadá, por unha razón obvia, o peso da diáspora ucraína, Australia, pola mesma razón, que recoñecen o Holodomor como un xenocidio, pero outros non. É dicir, hai serias dúbidas, aquí entraríamos en que xenocidio e que non, que unha discusión moi longa, non? Pero, basicamente, que ao mesmo tempo que Kiev estaba o goberno de Kiev estaba tentando recoñecer ou promover ese recoñecemento internacional do Holodomor, pois este conflito con Polonia non facía senón escurecer calquera visión de bos e mal. Foron varias as reviravoltas desta disputa. Hai que dicir que ademais se traducían en que as comisións arqueolóxicas que enviaba o goberno de Varsovia, por exemplo, a Galicia, a territorio ucraíno, para desenterrar vítimas polacas e reinhumalas, pois moitas veces non recibían permisos, que tamén se salientaban por parte ucraína as matanzas cometidas pola Armia Krajova, polo exército polonés de interior, obxecto de grande mitificación en Polonia. Se vostedes visitan Varsovia, verán o símbolo da Armia Krajova por toda a cidade, en un monte de lugares de memoria, unha sorte, unha especie de áncora. Todo isto cando acaba? Bueno, pues realmente acaba cando subo poder, bueno, non acaba de todo, pero cando subo poder Volodymyr Zelensky no 2019. Gañalle o candidato moito máis nacionalista que ele, que era Poroshenko. Poroshenko, nas eleccións, chegou a acusar a Zelensky, que, como saben, un actor, fixerase coñecido en a Ucraína por unha serie de televisión na que interpretaba un profesor de historia de ensino medio que se defrontaba, rusófono, que se defrontaba cos mitos nacionais ucraínos, e que os explicaba, utilizando o historiador nacional ucraíno, o Murguía ucraíno, se queren,
construindo otros shows, creo que de dubioso gusto, pero bueno. En todo caso, acusaba a Zelensky, de orixe hebrea, rusófono, ainda que aprendeu ucraíno, bueno, creo, más o menos falo como ruedo galego, algo así, ¿no? Probablemente mellor, pero bueno, probablemente mellor. E agora xa non se pode meter co outro. O caso é que cando chegou ao poder Volodymyr Zelensky cun apoio moi alto, pois sí que promove toda unha serie de xestos de distensión, nomeadamente con Polonia. E al viaxe a Varsovia consegue desbloquear a situación. É certo que en parte invocando a que mirade que no Kremlin están se escarallando de como nos estamos pelexando aquí. E iso acaba calquera discusión entre poloneses e ucraínos, ¿no? Pero tamén lembrando que había unha víctima da que se falaba moi pouco, que eran os xudeus. Os xudeus, os hebreos. Ucraína é un dos grandes escenarios do Holocausto, dos xudeus europeos. Na política da memoria soviética, os xudeus como grupo etnonacional específico apenas existían. Tecando en vez facíase algún aceno, sobre todo durante a Segunda Guerra Mundial, pero despois a xiña desapareceron. Pasaron a ser subsumidos nunha categoría xeral que era vítimas soviéticas indefensas, ou vítimas soviéticas desarmadas. Ainda hoxe, se vostedes, isto tamén acontecía en Polonia, acontecía en outros estados, ainda hoxe, se vostedes visitan Auschwitz, Auschwitz-Birkenau, buscarán en van por unha placa que lembre os xudeus de maneira específica. Decidiuse falar de nacións antifascistas, antifascistas de todo o mundo, e curiosamente os xudeus figuran en derradeiro lugar, porque a palabra polonesa para xudeu é Jidin, con Z, entón a Z está derradeira. Están antes os españoles republicanos, por exemplo. É certo que algúns memoriais se foron erixindo en época soviética, mesmo en algúns participaron os sectores intelectuais nacionalistas ucraínos. O lugar fundamental é Babillar. Babillar é un barranco nas aforas de Kiev, onde no setembro de 1941 foron asasinadas alrededor de 33.000 persoas. É unha película ucraína sobre o tema que está bastante ben, ese é precisamente Babillar. En Babillar morreron sobre todo os xudeus, pero tamén morreron algúns prisioneiros do Exército Vermello, morreron algúns nacionalistas ucraínos, un par de centos, morreron discapacitados psíquicos. Hai un elenco de vítimas bastante representativo da variedade do colectivo de vítimas da Segunda Guerra Mundial. Precisamente nos últimos anos, en Babillar, onde existía toda unha serie de placas que foran colocadas de maneira individualizada por representantes de cada colectivo, en Babillar se promoveuse a constitución dun grande centro internacional de estudos sobre o antisemitismo e sobre o Holocausto. Este centro internacional de estudos ia ser financiado por un consorcio de compañías e de millonarios de orixe hebrea, a maior parte deles rusos, por certo. Isto deu lugar a algunhas, bueno, houve algunhas brigas, algunhas disputas, a prensa ucraína hai un par de anos, alguna parte dos historiadores ucraínos, sobre todo de tendencia máis nacionalista, querían que houvese dous memoriais, dous centros de estudo. Un adicado ao Holocausto en xeral, outras especificidades do Holocausto na Ucraína. Tamén para facer constar que había outros grupos étnicos, tamén había romaníes, por certo. Ben, entre medias, todo isto foi apoiado por Zelensky, polo goberno de Zelensky, buscando aí unha certa vía de conciliación, porque Babillar podía ser un lugar de reconciliación, non de enfrontamento de esas memorias de fronta, de esas memorias contrapostas, ¿no? Ben, un paradoxo de todo isto é que un de marzo de 2022 parece ser un misil ruso destruiu boa parte do complexo. Co cal, simbólicamente, a guerra de verdade pois acabou coa guerra de memoria, pero de unha maneira expeditiva. Bueno, eu deixaría aquí, se os parece ben, porque a conclusión, obviamente,
non é outra que efectivamente había unha guerra aberta da memoria, que era esa, esas diferentes percepcións do pasado incidían nun país que xa é plural do punto de vista étnico, do punto de vista lingüístico, do punto de vista das afinidades identitarias. Pero non hai nada como a guerra para unificar a un colectivo fronte a outro. Curiosamente, probablemente hoxe en día, Ucraína, por lo menos fora de Crimea e do Donbass, Ucraína está moito máis ucrainizada que nunca. Isto en parte polo enfrontamento, pola invasión, como un efecto de invasión rusa. Hai un exemplo que me parece bastante significativo. Dentro dos moitos matices que se poden integrar, está o feito de que varias cidades, mesmo nos puntos álxidos das políticas da memoria nacionalistas, por exemplo, Kharkiv, igual que Sebastopol ou Odessa, mantiñan os seus propios, a súa propia lectura da Segunda Guerra Mundial, a súa propia lectura do pasado, un enorme orgullo pola súa resistencia aos nazis durante a Segunda Guerra Mundial. En Kharkiv había máis de 100 placas adicadas á Grande Guerra Patria, moi diversas maneiras. Kharkiv foi un dos centros principais da resistencia contra os rusos. Unha población 99,5% rusófona, moi orgullosa do seu pasado na Segunda Guerra Mundial, e que, sen embargo, non quiso ser rusa, digamos. É dicir, unha cousa é ser rusófono, ucraíno rusófono, outra cousa é ser ruso. Ben, en que o deixo? Moitas gracias. Vale. Muchas gracias por este percorrido hecho de documentación. Nada, vamos a ver las preguntas para ir avanzando. Fala do homo soviético, sendo unha periodista sí. Bielorrusa, Svetlana, non me acordo do apelido. Ainda non acabei, é un tocho bastante importante. Entonces, o libro caracterízase porque é unha especie de relatorio, de entrevistas, de testimonios directos de xente que dá o seu testimonio sobre o que a súa vida anterior na Unión Soviética e a vida actual, sobre todo en Rusia, polo que eu li. Probablemente haxa testimonios tamén de ucranianos, non sei, non estou seguro, já non acabei. Entón, me fixei que hai un detalle, hai como dous leitmotivs na maioría dos testimonios. Un deles, falar da patria é un pouco que se considera que a evolución posterior, digamos, dos países da antiga Unión Soviética van un pouco en contra dese algo tan enraizado na alma soviética como era a Gran Guerra Patria. E por outro lado, un aspecto creo que moi relevante que é o tema económico. É dicir, ao principio, xa con Gorbachov, pouco despois, a población que nos últimos tempos na Soviética as pasara probablemente bastante mal, pensaba que iba a haber estanterías cheas e para todos. Evidentemente non foi así. Entón, nos testimonios da xente falase destes dous aspectos. Entón, eu me pregunto o seguinte. Un habitante da Rusia actual pode ter nostalgia daquela época, porque é unha época moi vinculada, incluso é apoiada esa nostalgia, creo, probablemente, de certa maneira, por Putin, o mellor non, pero algo que tal. Sin embargo, os ucraínos que viviron esa etapa, non falo das novas generacións, falo de xente, o mellor, de 50, 60 para adiante, aí teñen un problema. Esa nostalgia non pode ser da Unión Soviética e daquela época, dos grandes valores, da guerra patria, etcétera, senón que, polo que vostede foi comentando nesta conferencia, é moi complexo, digamos, o sentimento que poda ter hoxe un ucraíno que non pertenezca a ese sector máis pudiente que o ucraíno. Era iso que quería preguntar. Que lle parece? Agrupamos, se te parece. Sí, seguimos, entón. Agrupamos as preguntas, ti, mellor, para avanzar. Hola. Gracias por su conferencia. A mí me interesa concretar que papel ha jugado
en el origen del brutal e inhumano conflicto ucraniano la OTAN. Con 10 estados anticomunistas en el siglo XX y 30 estados en el siglo XXI sin amenaza de la inexistente URSS. Una segunda pregunta es, ¿por qué Estados Unidos alegra y considera un éxito de Estados Unidos la decisión de Suecia y Finlandia de solicitar la entrada en la OTAN? Hoy hay un artículo en El País interesante de una chica, una profesora que se llama Cristina Sport, que habla del imperialismo por invitación. Estoy sorprendido. Y luego la última pregunta que simplemente quisiera saber, si puedo entender la Unión Europea como una entidad geopolítica que pudiera colaborar en parar los muertos que en esta guerra se están produciendo. Es evidente que su actuación sería separar a todos los que quieren favorecer a las industrias armamentísticas. Bueno, hay otro capítulo, pero me imagino que es para otra fase. Eu pediría, por favor, que as preguntas sexan moi concretas, porque senón temos dúas mans máis. No, perdón, ti estás despois, vale. Bueno, parabéns pola conferencia, dúas preguntas pisou máis el, pero teño máis. Entón, quero facer unha. Primeiro, empezaste esta túa intervención falando, bueno, de, non recordo exactamente si Ucraína, nación, tal, bueno, a referencia que fixeches. Entón, todo este apoio que está facendo humanitario de armamento e demais toda a Unión Europea a Ucraína, realmente, a mí me parece vergonzoso que despois do que leva desde o ano 1948 pasando en Palestina, é dicir, se poida eso facer, é dicir, sí, moi ben, o apoio aos refugiados, todo, armamento, etcétera, etcétera. Que pasa coa causa palestina? Unha pregunta. Outra, xa foi a que dixo el de armas, e creo que concretamente España, isto saíu na prensa fa uns días, e nós que somos galegos, pois, efectivamente, que pesa máis? A causa humanitaria, outros nenos refugiados demais, o todo ese material que a maioría está saindo de aquí, de Urovesa, e que apoyan moi ben, e cada día salen na prensa certos partidos, pois, falando disso. Terceiro. A ver, sí. Por favor, bueno, no, que así non acabamos nunca. Simplemente, é dicir, falando disto de tantos mercenarios, do batallón de Azov, Barnes, etcétera, etcétera, eu que eres experto nese tema e que además explicas moi ben no libro de Camaradas de Inverno co que pasou con Franco coa División Azul e que consecuencias vai a ter iso, que xa non falo máis. Yo estoy convencido de que hai cosas de esta guerra que desconocemos. Y hay una que me llama la atención y quería ver su opinión. El interés que tuvo el ejército ruso de ocupar la central de Chernóbil, los restos de la central de Chernóbil. Uno de los puntos que le pregunto, ¿estaría Ucrania fabricando bombas atómicas? Con Chernóbil difícil, con ese material. Y, con ese material sí, no se pueden fabricar bombas atómicas. Tiene varias centrales de agua a presión con la que se puede fabricar. Vale. A ver. Hay otra más, a ver. Hola. Dúas moi breves. Tranquilo. A primeira, o resultado do referendo de independencia, en que medida pensas que foron máis tema nacionalista ou máis de mellora económica? Con que sentido se votou? E no segundo, que dixeras algo das causas que opinas da guerra en términos estratégicos e económicos. Gracias. Bueno, pues moi brevemente vou ser telegráfico e terei que deixar cousas. Grazas polas preguntas. Xa sei que é inevitable que cando se trata este tema pois surdan outras cuestións vencelladas co debate actual, pero, bueno, referido a Homos Soviéticos de Alexievich, é un libro complexo, como outros libros da propia Svetlana, ¿no? Como
a la guerra, o da guerra non ten nome de muller, e os chicos do Zinz, onde creo que reflicte moi ben, ás veces incluso de maneira demasiado repetitiva, por meu gosto, esa sorte de fatalismo soviético, esa sorte de desencanto, de desilusión de moitos cidadáns soviéticos co que despois de 1921, onde efectivamente se prometeu que as fontes manarían mel, pero non se explicou cales podían ser os custes económicos. Ora ben, tamén é certo que os estudos que hai, que son bastantes, sobre a señardade dos tempos soviéticos, adoitan ter nostalgia de certos aspectos, pero non de todos. Adoitan ter nostalgia, por exemplo, pues, aquela aseguranza de que non se quedaba no paro, pero cando se lembra, bueno, pero que vostede non podía expresar a súa opinión, non había liberdade de prensa, non había liberdade de opinión, diga, non, eso está moi ben agora. Ou que se poida viaxar, ou que se poida ter acceso a bens de consumo. É dicir, Stalin agora mesmo, as entrevistas do Centro Levada, que son as máis fiables que hai en Rusia, é un persoaxe enormemente popular, é o segundo persoaxe máis popular de historia rusa despois de Pedro o Grande, segundo os inquéritos. Mesmo cando se pregunta os rusos, case máis da metade, digo, vostede cree que sería preciso alguén como Stalin hoxe en día? Digo, sí, pero que se entende por tal? Pois alguén que devolva a Rusia a súa posición de hexemón mundial. Non necesariamente alguén que deporte a millóns de persoas os gulags. É dicir, sempre se fai esa diferencia. Un tipo duro. Mesmo en Xeorxia, onde o Partido Comunista é insignificante, onde o pasado soviético se quere borrar, pero onde o xeorxiano por antonomasia da historia é Stalin. Sí, pero debería non se lembran. Debería non se lembran. Aí sí que hai un esquecemento. Entón, hai unha sorte de política de potencia. Os ucraínos, cando se estén preguntado, moito menos, porque é certo que en Ucraína non se prefire, se non preferiuse durante os últimos 30 anos non preguntar por Stalin, nin preguntar por a señalada de época soviética, pero os datos que vin alguna vez, o que sí que indica que hai un certo orgullo das certezas da época soviética, pero sempre sai un persoaxe a colación, que era un dos grandes protagonistas da propaganda en tempos de Brezhnev, que era Yuri Gagarin, é dicir, a idea de que o primeiro cosmonauta non só fora soviético, fora ucraíno. Hai unha película rusa que fala deste tema, de Khrushchev contente de que fose un ucraíno e tal. É dicir, cando Ucraína contaba algo nas glorias soviéticas, pero que sí que é certo que as tendencias pro-occidentais na sociedade ucraína son moitísimo maiores do que na sociedade rusa. Onde sí que hai un certo retorno á idea, bueno, sobre todo aos sectores que apoian a Putin, que obviamente ten apoio popular, que consideran que Rusia non pertence á civilización europea, sino a un ámbito propio que é a civilización euroasiática, e aí están as contribucións de, os contributos de intelectuais como Alexander Dugin, etc. Isto ten a ver tamén coa pregunta sobre o referendo de independencia de 1991. Será nacionalismo ou que era? Era nacionalismo no senso de que en aquel momento a nación converteuse nunha conxuntura na que todas as certezas construídas, todas as certezas sociais estaban en crise, en que todo o bello mundo se derrubara, en que resulta que xa non había, é dicir, todo o ordenamento, toda a orde socioeconómica que se coñecía, xa non tiña validez, en que había, a perspectiva era unha transición salvaxe, que era o capitalismo, que realmente foi, o refuxo era a nación. É dicir, unha sorte de barco no que se podía transitar, digamos, eses tempos procelosos. Iso é algo semellante, mutatis mutandis, o que aconteceu coa fin do antigo réxime. A nación, a idea da comunidade de cidadáns, a idea, eu son ucraíno, eu son ruso, eu son daguestano, eu son moldado. Por lo menos iso sei. A afianzón da miña identidade, bueno, vou non conseguir. En aquel momento, nacionalismo ucraíno, igual que outros, igual que nacionalismos bálticos, xogaban moi ben coa ambivalencia entre postulados etnocéntricos ou etnonacionalistas potencialmente excluintes e contidos cívicos. É dicir, toda a tradición nacionalista de entreguerras viña ser identificada con construcción da democracia e con contidos cívicos. Despois, eses entusiasmos rebaixáronse. Tamén os rusos de Letonia, por exemplo, votaron mayoritariamente pola independencia de Letonia. Despois resulta que se encontraron en 1994 para que non votasen
para que non votasen no referendo sobre a Constitución letoa, entón os nacionalistas letóns e pues, os estonios inventaron o concepto de democracia étnica. Democracia sí, pero estonios letóns primeiro. Isto na Ucraína era máis complexo. Por que? Porque as minorías rusas no Báltico antes de 1939 eran 1% da poboación. E despois, prácticamente todos os rusófonos que había eran rusos que chegaran nos anos 50 e 60, que eran vistos como colonos, eran vistos como rusos, non como rusófonos. A Ucraína é bastante máis complicado que é ruso que é rusófono. Boa parte son ucraínos, son nacionais ucraínos, que se consideran ucraínos de antes de ante todo, pero cuxa lingua é o ruso. E que consideran, ademais, que non teñen por que renunciar a Pushkin, ni teñen por que renunciar a Tchaikovsky, ni teñen por que renunciar a Dostoyevsky. É dicir, que iso fai parte da súa cultura e que, ese probablemente foi un erro do nacionalismo ucraíno despois acentuar os caracteres etnocéntricos. Pero iso tamén é nacionalismo. É dicir, é que se algo nos demostra a historia que precisamente, tamén no caso de Escocia, no caso de Cataluña, no caso de Quebec, cando en contextos democráticos se queren gañar a un apoio mayoritario por parte da poboación, con nacionalismo só, con nacionalismo cultural, etnocéntrico, coa mensaxe de que non somos, o que sei, quebequeses, porque temos unha cultura, unha lingua, falamos francés, etc., non chega. Hai que desenvolver outro tipo de argumentos inclusivos que salienten que un proxecto de construcción nacional pode ser interesante tamén para persoas que falan outra lingua e que ten outra cultura. Isto, en Europa do Leste, naquel momento non só se debatía sobre ou non só estaba en xogo un cambio de soberanía estatal, senón tamén un cambio de sistema sociopolítico, de ordenamento sociopolítico. Restos da central de Chernóbil, sinceramente non o sei, teríamos que preguntar a Putin. Que o problema é que estamos volvendo os kremlinólogos, é dicir, hai toda unha serie de decisións que toma Putin cun círculo moi reducido de asesores que non coñecemos. É moito máis complexo agora interpretar esas decisións do que eran tempos de Brezhnev ou tempos de Khrushchev, onde polo menos sabía que había existido o Politburo, existía o Soviet Supremo, existía toda unha serie, un poder algo máis colexiado na súa execución. Agora mesmo, sinceramente, ninguén sabe o que pasa pola cabeza de Putin. Eu falo de xente que estuda política rusa dende hai 30 anos. Bueno, apoio humanitario a Ucraína tamén para Palestina, pois sí, para todos os países que vostede me diga, pero que pasa, que porque cos outros se comete unha injustiza, agora tamén temos que condenar a Ucraína en justiza? Bueno, pois pues, se o quere ver así, vexa, pero uno, sinceramente. Os 4 ou 5 mercenarios, os 10 ou os 20, os que sexan, que tamén utilizan os rusos, por certo, e algúns auténticas tropas tipallas, como os chechenos, se pode comparar con Franco a División Azul? Pois eu creo que non hai punto de comparanza. O que hai agora é un apoio soterrado que probablemente non coñecemos na súa integridade por parte de países da OTAN e non só, tamén en compañías privadas. Por exemplo, estou convencido de que hai todo un exército de hackers que están desmontando as defensas rusas sempre que poden. Que iso explica a vulnerabilidade, por exemplo, o feito de que varios xenerais rusos teñan sido vítimas de francotiradores ou que o buque insignia ruso teña sido alcanzado por proxectis ucraínos. Iso funciona sobre todo ou só é posible cun labor de investigación, cun labor de información previa, un labor previo moito máis refinado. Bueno, a expansión da OTAN, Suecia, Finlandia, a Unión Europea como entidade xeopolítica. Bueno, aquí podemos falar bastante, pero cando en 1992 plantexou a disolución da OTAN, houve xenerais norteamericanos, políticos norteamericanos que plantexaron claramente, efectivamente, Rusia, a Unión Soviética xa non un perigo. Naquel momento, ademais, parecía que realmente ían contar pouco o escenario xeopolítico. E o desmontemos a OTAN. Polonia advertiu: ben, se a OTAN xa non existe e non temos o seu paraugas nuclear, nos buscaremos a nosa propia bomba atómica. E non só dixo Polonia, tamén outros estados. E falamos cos israelíes, falamos co Pakistán, xa adquiriremos. É dicir, o perigo naquel momento, e foi unha das razóns para as que a OTAN tamén seguiu existindo, foi para evitar a proliferación nuclear. Imaginemos agora, sen a OTAN, se o señor Kwasniewski ou Orbán tivesen a bomba atómica. Eu creo
creo que estaríamos peor, sinceramente. Es decir, habría un riesgo de desestabilización mayor. ¿A OTAN podría haber manejado esta cuestión de un punto de vista pragmático, realista, relaciones internacionales, como Dimmersheimer? Probablemente. Ahora bien, Suecia y Finlandia quieren entrar en la OTAN. A ver, si yo fuese vecino de Rusia ahora mismo, también querería entrar en la OTAN. Sinceramente. Son decisiones, además, que contan con aval de opinión pública, que contan con aval de sus parlamentos. Miren, ¿y qué tenemos que decirnos? ¿Cuál puede ser la consecuencia de esto? Que la Unión Europea, como entidad de geopolítica, precisamente, fique subsumida en esa pervivencia de la dependencia armamentística respecto a los Estados Unidos, y quizás de Gran Bretaña. Pues sí, una vez de desenvolver a su propia, a su propio paraugas estratégico. ¿Qué pasa? Que eso cuesta dinero, los europeos no estamos dispuestos a pagar más dinero por tener ese armamento, porque al menos se sabe dónde puede llegar. Bueno, se podrían contar muchas cosas, sí. Pero... Sí, yo creo que son horas de rematar, son las 9, así que muchísimas gracias.